37 minutos sobre las 9 de la noche. Pachi Vázquez, candidato do PSDG á presidencia da Xunta de Galicia. Moi boa noite. Moi boas noites. Bueno, en algún momento nestes últimos meses pensou que esta forma de presentar o que acabo de facer non se iba a producir? Eu sabes que teño moita confianza, sempre creín desde o Congreso Galego que iba a ser o candidato. Cando crees nunha cousa, tiras pa diante e aquí estamos. Bueno, cando foi a confirmación de que as eleccións autonómicas adiantaban o 21 de outubro, fixo unha comparecencia e houbo xente que detectou moita alegría nesa comparecencia. Equivócanse quen di que o adianto electoral frenou a posibilidade de que competiran con vostede por esa candidatura, por exemplo, José Blanco ou, por exemplo, Francisco Camaño? O adianto electoral que no promove Feijóo buscando tácticamente evitar o que ven despois por parte do PP. A nós nos altera un calendario que nós tiñamos perfectamente definido, pero eu quero recordarlle que quen convocou as primarias fun eu. Quen convoca as primarias despois de ganar un congreso con eses mesmos compañeros enfrente son eu. Por lo tanto, seguramente eles pensarían que podían ganar e eu tamén. En todo caso, eso é o pasado. Agora estamos cunhas listas para gobernar este país e con moitísima ilusión. Que vai facer para gañar as eleccións? Pois vou facer o que levo feito toda a miña vida, que recorrer o meu país, escoitar a xente, non terlle medo ao futuro e mirarlle os ollos a xente dicíndolle que xunto podemos sair adiante, non. Vou facer unha cousa moi importante, de verdad, que presentar un proxecto que decide non botarlle a culpa da crise ás vítimas da crise, non convertir os pensionistas, os enfermos, os parados, os estudiantes, que son as vítimas da crise, non responsables desta crise. Vou a tomar unha decisión para cambiar esa Galicia que está nunha economía especulativa por unha Galicia productiva, crendo nela. É o que está facendo unha gran parte de Europa, sobre todo a Europa do Norte, e temos que copiar dos que queren cambiar o sufrimento polo crecemento. Claro, a Europa do Norte, efectivamente, que ten, sobre todo, variables macroeconómicas distintas da Europa do Sur. Con que instrumentos pensa que pode contar para aplicar esas políticas? Porque realmente, cando miramos a situación de toda a Europa do Sur, a situación é a que por que vostede vai ser quen de facer as cousas de outra forma? Porque hai un modelo distinto que está emerxendo. Galicia vai moito máis adiantada do que parece no sufrimento. Galicia ten unha experiencia de que as políticas neoliberales solo producen o doble de paro que en España, máis recesión e destrucción de servicios sociales. Eso hai que paralo, que dar a volta e camiñar en dirección contraria. Eu, co Comisario Europeo de Emprego, lle presentei outro día unha proposta miña que cando decían Galicia, decían, pero que dice este? 25.000 postos de traballo para xóvenes de menor de 30 anos en 4 anos. Como se crean? E sabes o que me contestou el? Pero ese é o programa que estamos aprobando, con 10.000 millóns de euros na Unión Europea. É o programa que ten Austria, é o programa que ten Finlandia. Pois créanse abandonando o gasto improductivo e dirixindo o gasto única e exclusivamente aos problemas da xente. A xente ten un problema, crear emprego. E hai que concentrar todos os recursos en insertar laboralmente a eses 25.000 mozos e mozas universitarios e 25.000 mozos e mozas que, sin ser universitarios, están buscando traballo. Pero póñame un exemplo, como sería? O sea, mañá vamos facer unha ficción, Pachi Vázquez está no goberno da Xunta de Galicia, como se concreta eso de atopar traballo para 25.000 mozos? Moi fácil. Mira, hai que tomar decisións. A clave é tomar decisións e decisións xustas. Primeiro, en vez de cobrar os medicamentos aos nosos pensionistas que teñen as pensións máis baixas de España, nos primeiros 100 días un imposto á banca como Extremadura, como Andalucía e como acaba de facer Canarias, donde recaudar 52 millóns de euros. Impostos ás grandes áreas comerciales para axudar ao pequeno comercio, impostos aos grandes patrimonios, loita contra o fraude fiscal, recaudar recursos. E onde temos que destinar os primeiros 60 millóns de euros, os primeiros, a bolsas de traballo de inserción laboral, eso que chaman en Europa a garantía social. Para que? Para darlle oportunidades durante un ano a 25.000 mozos, perdón, 6.500 o ano, 25.000 en 4 anos, de estar un ano traballando nunha empresa, non no ayuntamiento, non nos organismos, colocalos nas empresas para favorecer a competitividade e ao mesmo tempo xenerarlle unha inserción laboral. Son 60 millóns de euros ao ano. A mitad os vai a pagar o Fondo de Garantía Social de Europa. Pero é que esa é a maneira de sacar rapaces da casa, insertalos nas empresas en economía productiva e empezar a mover a roda ao noso país.
non seguir masacrando as clases medias e seguir dicindo aos pensionistas que eles teñen que pagar esta crisis. Bueno, esa solución por que non se está aplicando? Porque parece, por exemplo, en territorios gobernados por xente do Partido Socialista. Caso, por exemplo, de Andalucía, que, como sabemos, está gobernando, neste caso, con Izquierda Unida, que en teoría tamén ten unha política que pasa por algo parecido. Por que non están facendo isto en Andalucía? Eso teño que explicar a Andalucía. Eu explico o que vou a facer eu. E lle explico de onde vou a sacar o diñeiro e de onde vou a meter. Por qué? Porque probablemente alguén ten que ser o primeiro, non? Eu cando cheguei ali, que a miña sorpresa, fai 2 ou 3 días, me dicen, sí, pero que ese é por onde van os tiros. Eso é por onde vai a política europea. Europa inteira sabe que esta dereita nos leva claramente a máis recesión, a máis paro. Esa obsesión que ten a dereita por desfacer todo o público, temos que cortala. Que nos van a decir agora? Por que adiantamos as eleccións? Porque Rajoy lle dice a Feijóo hai que adiantar as eleccións porque vou a incrementar os recortes sociales dos que menos teñen. O sea, Feijóo non adianta porque non teña maioría absoluta como Pachi López. Feijóo adianta porque sabe que vense encima un gran recorte que vai a facer moitísimo daño. Por lo tanto, eu non me sinto acomplexado por as políticas que fagan outros. Eu teño unha idea para Galicia e vou a demostrarlle, se me dan a oportunidade, que é posible crear emprego. Non digo para todos, non quero prometer o que decía Feijóo, en 45 días acabarei co paro, non, nin en 45 días, nin en 4 anos. Pero hai que empezar a camiñar na senda do crecemento. Ahora, hasta Feijóo fala do crecemento. Xa non volveu a falar da austeridade, porque sabe claramente que eso nos está matando como país e nos está matando como sociedade. Bueno, fala de emprego, lóxicamente, aquí non decímolo habitualmente, probablemente o principal problema que ten este país nestes momentos, pero falemos de outras solucións para outros sectores productivos deste país que están como están. Por exemplo, que pensa facer con Naval? Hombre, o Naval o primeiro que hai que facer é dicirlle a verdad. Dicirlle a verdad, e a verdad xa están dicindo tamén eles a ti. Ou facemos un dique flotante, ou non temos capacidades, ou resolvemos o tema do tax leaks, ou é imposible. Mira, eu veño de Bruselas, estuve falando con Almunia, estuve falando co sector. O tax leaks podía estar solucionado xa se o goberno galego presionara a Madrid para que mande os requisitos que lle están exigindo. Que o van a facer? O van a facer en campaña electoral, pero levamos perdidos moitos meses de competitividade. Bueno, Almunia non era precisamente moi partidario de buscar solucións específicas, Almunia non? sí é partidario, lle dixo a España, lle dixo prácticamente o goberno español que manden as propostas do modelo francés. Ahora as van a mandar, verá como ahora en campañas van a mandar. Perdimos meses de competitividade. O dique flotante, non tenemos diñeiro para outras cousas, pero se queremos ser competitivos hai que construir o dique flotante e deixar de esconderse en contratos con PEMES que son todos declaración de intencións. Quedan poucos recursos económicos. Hai que escollelos e saber onde os queremos gastar. E, sobre todo, non ir a contarlle cousas que despois non van ser certas. É mellor perder votos por decir a verdad que contar cousas que despois non vas a facer. Bueno, isto parece que está de moda, como o propio Feijóo dixo outro día nunha comparecencia, xente, políticos que prometen unha cousa durante a campaña electoral e que despois non son quen de cumplilas. Bueno, pero quen está facendo eso claramente por ahora é o propio Feijóo. Bueno, Hollande fixo algo parecido tamén, non? Hollande fixo unha cousa que eu quero defender. Hollande empezou subindo os impostos aos que máis teñen. Sí, pero fixo máis cousas, ademais deso. Sí, pero se eu sei que non vai haber solucións fáciles. Pero Hollande ponlle o 75% de impostos aos que ganan máis de 1 millón de euros. Hollande blinda a todas as clases medias por debaixo de 25.000 euros. Hollande garantiza maiores inversións en educación. Hollande ten un proxecto que será discutible, pero que Feijóo e Rajoy están facendo todo o contrario do que dixeron, pero por encima están facendo para que cada vez estemos peor. En Galicia medra o paro o doble que en toda España. Que medrou o paro 42% en España, o 70% en Galicia. A deuda, viches os datos de hoxe, a deuda estamos xa, incrementou Feijóo o 90% da deuda pública. Pero digo eu, para qué? Para que teñamos 300.000 parados e paradas, porque Feijóo renunciou a sacar adiante este país. Falábamos do naval e hai outro sector tamén, a Voz de Galicia está estes días publicando datos estremecedores, o sector lácteo. Que vai facer para solucionar? Mira, o sector lácteo, o primeiro que hai que facer é cumplir a lei. É normal que nas escolas galegas se este vendendo leite francesa? Pero ten capacidade o Goberno da Xunta de solucionar eso? Claro que ten capacidade de poñer en marcha inspeccións donde os excedentes franceses
están entrando nas grandes áreas comerciales para tirar os precios como produto reclamo. Pero hai que conseguir inspeccionar, hai que conseguir o que se chama os contratos homologados e obligarlos a cumplir. Hai que conseguir invertir no gran grupo lácteo galego. Todos sabemos que somos os maiores produtores de leite de España e os nosos produtores teñen a leite máis barata de España. Non temos que... hai que buscar capacidades de maior superficie territorial, hai que conseguir invertir en un grupo lácteo galego, hai que darlle valor engadido. Caleite con todo. O gran problema de Galicia é que non temos unha economía productiva. Deixamos solos a xente, e en este momento todo o sector lácteo galego sabe que 4 anos despois, Feijóo e o seu goberno non aportaron unha sola medida que mellore as súas capacidades. E máis, todo está moito peor que 4 anos. Por lo tanto, hai que ir ao cerne da cuestión. Hai que pactar que as federacións agrarias, que as estruturas agrarias, hai que pactar con eles acordos. Pero hai que pactalos e cumprilos. E se o goberno galego quere, hai un gran grupo lácteo galego. E se o goberno galego quere, hai mobilidade de terras para facelo máis rentable. E se o goberno galego quere, inspecciona as grandes áreas comerciales e as grandes empresas lácteas e para as importacións que fan dumping. Pero é que este goberno galego non quere facelo. Bueno, decía antes que o que quere é mirar para adiante, non falar do proceso previo hasta o momento no que nos atopamos, pero como estamos nesta primeira fase de todo ese proceso electoral, sí que me apetecía falar un pouco de que aconteceu nestas últimas semanas. Como foi o proceso de conformación das listas do PSDG? Porque a sensación que hai de cara á opinión pública é que non foi precisamente un proceso entre amigos. Bueno, perdona, que un partido non é un partido de amigos, é un partido de xente que nos une unha ideoloxía e unhas decisións políticas, non? Eu preguntaría como foron as listas do Partido Popular, quen as fixo? Pero estamos falando das do PSOE. Estamos falando das do PSOE. Pero que, cando un partido non cumple cauces democráticos, é curioso verlle como critica o que cumple cauces democráticos. Nós temos 300 agrupacións, 300, nas que fomos escoitando a toda a xente, as súas propostas, e, evidentemente, non podíamos ter 300 candidatos. Fomos construindo unhas listas a través dos nosos órganos que en este momento salen aprobadas por unanimidade na Comisión Nacional de Listas e por a práctica unanimidade no Comité Nacional. Son as listas do partido, son as listas que representan a todos e desde o lunes pasado, por certo, os primeiro partido que aproba as súas listas xa só estamos pensando en gobernar este país e dirixir este país. Esta mensaxe quedoume clara, pero eu quero seguir insistindo un pouco nese proceso. Por exemplo, que lle pareceu que sentiu nesa Asamblea Local de Ourense na que queda cuarto, a que se presenta sin necesidade, ademais, porque vostede xa estaba proclamado como candidato. Que pasou? Pero, perdona, é que a xente, eso, cando non sabe como funcionamos, lle dá unha dimensión. Eu non son candidato en ninguna agrupación, porque eu estou proclamado. Claro. Claro. Pero entonces que, cando hai varias listas, son eles os que se votan uns a outros. E eu estou ali, pero non para votarme. Entonces, cando fan o reconto, dicen tanto por aquí, tanto por aquí. Pero foi unha equivocación eso, pola súa parte, non teña que ter participado nese... Perdona, pero que non teñen por que votarme a min, nin máis nin menos. O Comité Provincial, que é quen propón as listas de Ourense, o Comité Provincial, por unanimidade, aproba a lista de Ourense, sin un solo voto en contra. O resto, bueno, pues é un pouco anecdótico, pero a min non me representa para nada. Eu sei que teño o apoio do 100% do Comité Provincial de Ourense. Por lo tanto, a min o tema me parece que o que lle preocupa aos ciudadanos é saber que lle vamos a plantexarnos. Un partido político ten que estar preocupado da xente, non preocupado a sí mismo. En este momento, o 100% da organización política do Partido Socialista está pensando solamente nos ciudadanos. Bueno, e por que impón de número 2 da lista de Coruña o exconselleiro Méndez Romeu? Eu non me impoño a nadie. Non foi unha imposición. Eu non me impoño a nadie. Eu creo que levamos unha lista moi potente. Pero por que un se cambio? Porque Méndez Romeu non estaba de número 2. Non é un cambio, son propostas que veñen de abaixo arriba, que teñen as súas estruturas e que decide cada órgano, non? Por lo tanto, nós o que facemos é seguir escrupulosamente os nosos estatutos. A miña pregunta é, alguén sabe quen propuxo as listas do Partido Popular a estas alturas? Usted sabe que o propuxo o Comité Provincial, o Comité Local, o Comité Nacional, pero quen propón as listas no Partido Popular? Claro, por eso me parece injusto. Quen propón? Contésteme vostede. Home, pois propón o dedo de Feijóo e o dedo dos varóns do Partido Popular, claro. Entonces, é curioso que cando ti adoptas unha proposta transversal, participativa, dices lío e cando se propón a dedo non hai ningún tipo de lío. Pero en todo caso, a min, eu xa insisto, me sinto apoiado por unhas listas que representan o meu partido e que desde o minuto 1 todo o partido está traballando
para sacar este país adiante, eso pode ser. Ten falado xa co Bloque Nacionalista Galego do que pode acontecer a partir do día 22? Bueno, eu con quen estou falando cos ciudadanos de Galicia. Estou recorrendome Galicia sin parar. Estou currando todo o que é posible na Estrada, en Lalín, en Santiago, en Ourense. A mí o que me preocupa hasta o día 21 é o que digan os ciudadanos de Galicia. Eu teño unha ilusión, non? Que teño que dicir, non? Eu teño a ilusión de gobernar este país, facer un goberno de progreso, pero un goberno de progreso con unha maioría clara dentro dese goberno de progreso que poda sacar adiante unha Galicia distinta, que a que soñamos moita xente. Por lo tanto... Claro, pero como se traduce ese goberno de progreso? Para que todos sabemos de que estamos falando, sí. Todos sabemos que é imposible que o Partido Socialista acade maioría absoluta, sí. Hasta aí chegamos. Sí. Como se concreta ese goberno de progreso do que estamos falando? Porque a xente estas cábalas está facendo esas cábalas, non? Pero é que é clarísimo como se vaise a conformar como decidan os ciudadanos. E van a decidir de moitas maneiras, hai moitas variables. Eu pido unha que na que creo, un goberno de progreso cunha amplia maioría do Partido Socialista. Iso é o que lle vai a dar a forza, iso é o que vai a ter a súa vertebración. Que calquer outro modelo pode ser lexítimo, pero canto máis forza teña o núcleo vertebrador dese goberno de progreso, máis forza vamos a ter para transformar este país. Esa é a proposta que... O sea, ves en un goberno, por exemplo, compartindo goberno con Francisco Jorquera, Xosé Manuel Beiras e Yolanda Díaz, por exemplo? Eu son unha persona tremendamente respetuosa co que digan os ciudadanos. Véxome no goberno que deciden as galegas e os galegos. Nin máis nin menos, é dicir, que non son eu quen, nin penso que casi nadie, para decidirlle aos galegos o que teñen que votar. Eu véxome cunha modalidade de goberno de progreso para cambiar este país. Cando digan aos galegos, eu estarei aí para cumplir exactamente o que digan aos galegos e as galegas. Pesa o bipartito? Eu creo que o goberno de coalición é o que está en boga en toda España. E vaya coalición en Extremadura, non? Por lo tanto, que coalición en Galicia pode ser, coalición en Extremadura xa é, en Asturias xa é, en Andalucía xa é. Por lo tanto, ese Partido Popular, que el é o que cando ten maioría el é boa e cando non a ten é mala, eso a mí me dá que desconfiar. Por eso que vamos a deixar que fala a xente, escollamos entre todos. Claro, pero que percepción ten 4 anos despois a xente da experiencia do bipartito? Hombre, eu só lle pido a cada ciudadano que nos estará vendo moita xente, que recorde o que lle pasou na súa vida nos 4 anos do goberno de coalición e nos 4 anos de Feijóo, en calquer cousa, no seu traballo, na súa escola, na súa sanidade, na súa ilusión, no seu futuro. O tempo pon a cada un no seu sitio, non? E creo que hubo 4 anos de un ciclo expansivo donde blindamos as políticas sociales e donde crecimos moito. E hai 4 anos con Feijóo donde non pode haber un solo galego ou galega que diga que lle vai millor con este goberno que co goberno anterior. Non pode haberlo. Que erros se cometeron naquel goberno bipartito do que vostede formou parte como Consello de Medio Ambiente que non repetiría baixo ningún concepto nese hipotético goberno de coalición que xa estou entendendo que irían por aí as cousas? Bueno, estálo entendendo, pero é unha decisión túa, non? Mira, o goberno de coalición que tuvemos nós hai 4 anos, o principal elemento que ten é que é o primeiro goberno dos primeiros gobernos regionales de Europa donde golpea a crise. Por certo, despois de a perder aquel goberno, os 28 gobernos que se someteron ás urnas perderon todos, nacionales e autonómicos. Pero perderon por culpa da crise? O bipartito perdeu por culpa da crise? O bipartito foi o primeiro goberno donde golpea entre outubro e marzo. Van ao paro en Galicia 48.000 personas en aquel momento. A primeira ola que chega da crisis pega en Galicia con moitísima forza. A partir de aí, 28 gobernos regionales e nacionales perden todos. Por lo tanto, eu creo que hubo un elemento... O sea, que foi asentes exóxenos, digamos. No, o comportamento do bipartito non tivo nada que ver. Evidentemente, o goberno do bipartito tuvo que ver, pero como terá que ver tamén o goberno de Zapatero, o goberno de Sarkozy e todos os gobernos que foron caendo, non? Todos teñen que ver, pero non cabe duda que hubo un elemento moi potente. E máis, insisto en comparar aquel goberno co goberno de Feijóo. Si fora por como gobernamos, Feijóo tería que ter un resultado de escándalo negativo, non? Por lo tanto, eu quédome co millor de todos os gobernos
E creo que aquel goberno foi un goberno que fixo moitísimas cousas por Galicia. Pero poucos erros, entón? O sea, poucos erros que teñen que estar claros encima da mesa, incluso decirlos a xente para decir non faremos isto que fixemos mal daquela. Eu vexolle moitísimos, infinidade de erros, moitos máis ao goberno de Feijóo que ao noso. Pero estamos falando do meu partido agora. Claro, pero é que me estás preguntando agora falamos do goberno de Feijóo. O que che estou dicindo non me queres entender. Eu che estou dicindo con absoluta tranquilidade. Me sinto orgulloso do goberno de coalición. Me sinto orgulloso de como medrou a sanidade, de como estabilizamos a educación. Me sinto orgulloso das inversións. Me sinto orgulloso dos saneamentos, me sinto orgulloso de todo. E me dices, pero aparte perdíchedes, sí, pero 4 anos despois, cando alguén compare este goberno con aquel goberno, creo que nos coloca no seu sitio. Por lo tanto, eu me sinto orgulloso, seguramente cousas fixemos mal, pero en aquel goberno, hoxe cada ciudadano que nos analice, podes ver que percepción podría ter dela. Bueno, responsabilizaba a crise económica que empezaba a agromar naquel intre a pérdida do goberno da Xunta. Que parte, si se pode establecer porcentaxes de responsabilidade no que está acontecendo en Galicia ten Feijóo e que parte lle ven dada como consecuencia da crise sistémica, digamos? Pois é importante. O que non cabe dúda é que a crisis que está vivindo en este momento o goberno de Feijóo ten un valor añadido, non? Que non están facendo nada para parala, non? Que pasou de decir que o paro era culpa de Galicia a decir que o paro non ten nada que ver con Galicia. Que pasa de decir que nunca vai haber un copago sanitario a impoñerlle un copago aos nosos pensionistas, que pasa de decir que nunca lle vai a tocar a educación a reducir 2.700 docentes. Entonces, a crisis golpea, pero quen non se planta é o presidente de Galicia, que Feijóo. Outros presidentes autonómicos se plantan. Pachi López se planta e dice que non vai haber copago en Euskadi. Outros se plantan como o Griñán e para o modelo educativo e o está defendendo. A diferencia é que Feijóo baixa os brazos, se rinde e pasa con absoluta docilidade a deixar solos os sectores máis débiles da nosa sociedade. Eso quizás sea o principal elemento diferencial de Feijóo nesta crisis. Como está contemplando? Sei que non adoitan ser moi partidarios de valorar o que están facendo outras forzas políticas, pero como fenómeno, digamos. Me gustaría saber a súa opinión sobre a emerxencia ou a aparición neste escenario político desa coalición que parece que se chama finalmente Alternativa Galega de Esquerdas e que algunhas enquisas, por exemplo, a de sondaxe do pasado domingo, lle daba 3 diputados, ni máis ni menos. Están pasando cousas, estánse movendo cousas, non? A esquerda extraparlamentaria se está unindo, a dereita se está fraccionando, mañá asistimos á presentación dun novo candidato de dereita, claramente de dereita, entonces se están movendo as cousas, non? Pero eu creo que esos son produtos claros de un escenario político que estáse movendo. Nos entendemos todo o que está pasando, é normal que as forzas extraparlamentarias intenten sumarse, pero non seguimos con un proxecto propio. Nos falamos de nós e non podemos perder tempo en analizar outras formacións políticas. Pero teñen medo do efecto que poda ter a presencia de Beiras por unha parte, pero tamén de Esquerda Unida? Non, eu creo que ten que ter bastante máis medo Feijóo por Mario Conde. Eu creo que ten que ter bastante medo, porque eso sí que é unha novedade. A dereita iba monolítica, era unida, era un partido solo. En un momento, hombre, que pode pasar calquer cousa, pero que todos os datos avanzan, que Feijóo ten xa dificultades para alcanzar a maioría absoluta, que se abra unha forza por a dereita, unha forza na que non pode ser ajeno o Baltar, os líos internos da dereita galega. Aí está pasando algo, non? Esa escisión, esa fractura, eu creo que o ten que ter bastante máis preocupado a él, porque Izquierda Unida estaba aí, porque o Bloque Nacionalista estaba aí, pero bueno, en fase emerxente, digamos, sí, en fase ascendente. Non é nova no mercado electoral, que insista tendo variacións importantes no mercado electoral, é a propia dereita que por primeira vez, en vez de ir nunha formación monolítica, empeza a ir nunha formación con escisións e con fendas, vamos, eso. Que tal está vendo a Rubalcaba? Está estando a altura como líder da oposición? Bueno, eu creo que Rubalcaba está facendo ben nun momento dificilísimo, non? Con responsabilidade. Pero pasado tempo era o candidato, era a persoa. Hombre, eu creo que está claro que está tendo unha altísima responsabilidade, non? Non facendo o que fixo Mariano Rajoy, o que dicía Cristiano Montoro, que caiga España, que ya la levantaremos nosotros, non? Esa frase de Montoro que cantas veces acordará dela, non? O Rajoy que nunca quixo votar un amado. Eu creo que Rubalcaba está sendo un home responsable. Un home que non está dificultando ningún movimento, pero que lle está poñendo o que son as condicións necesarias para ese rescate. Es decir, o que está pasando agora é que todos sabemos, hoxe de Guindos anuncia novos recortes en Galicia. Feijóo adianta
porque Rajoy lle dice, oye, adianta as eleccións que vai ser isto un horror. E, mentras tanto, hai un partido na oposición que, en vez de facer deso un elemento de confrontación, está actuando con moitísima responsabilidade. Eu creo que Rubalcaba está sendo un hombre que pensa no Partido Socialista, pero que pensa en España tamén. Bueno, marcha mañá, creo, pasado a Sudamérica, a Argentina e a Uruguai. Que hai que facer co voto migrante? Está sin resolver este asunto? Bueno, eu creo que fixemos unha cousa que eu entendo que era normal, que era que o emigrante é difícil explicar que participe en voto local, pero eu creo que é un erro que teña que participar en voto rogado nas autonómicas. Probablemente a cuarta ciudad máis grande de Galicia é Buenos Aires. Entón, é dicirlle, non votades, non, hai que ser coherentes. Se son ciudadanos galegos, teñen que votar. Por lo tanto, eu creo que hai que reformar, se vai a facer ese voto rogado para un voto que lle permita votar. Garantizando sempre a transparencia. Habrá que pulir máis para garantizar a transparencia. Pero se son galegos, teñen que ter dereito a voto. E que lle vai contar aos galegos que están ali estes días? Me van a contar eles a min. Me van a contar... Pero ir a pedir o voto, sí, non? bueno, pero para pedir o voto a veces hai que escoitar, non? Me van a contar que lle pecharon o principal hospital galego onde estaban eles, que os engañaron, que lle dixeron que o iban a privatizar e que realmente o teñen pechado, non? Que lle recortaron as pensións non contributivas a todos que xa non tiñan casi nada, que non foi por aí nadie en estes 4 anos, e que están absolutamente decepcionados. Por lo tanto, eu teño que falar con eles e pactar aquelas cousas que eu lle podo garantizar a eles, non? Son momentos duros e difíciles, pero para os que non lle queda casi nada, son horrorosos, non? Os emigrantes galegos, personas de moita edad, que están vendo como non teñen nin capacidade de ter médico ali, están desesperados e queren falar con nós. Mañá vamos falar deso. Desa nova oleada migratoria, teñen datos concretos de que se este producindo aquí en Galicia, esa fuxida xa de xente nova e de xente non tan nova, que estén acudindo de novamente de novo a esa saída? Hombre, outro día, na celebración de premios extraordinarios fin de carreira co Conselleiro de Educación, aos que tuveron os mellores premios, o Conselleiro lle regalou unha maleta. Contámoslo aquí en este programa. Contaron aquí, bueno, pues, eso me parece que é diagnóstico. Eso é un país que é incapaz de fixar os mellores cerebros de Galicia, é un país que está morto. Está morto como país, estamos mortos como partidos. Nós temos que parar eso, non? Está habendo unha migración. É bo que os nosos xóvenes formados emigren para formarse, sí. Cando eles queiran, sí. Por necesidade, non. Entonces, se pechamos a investigación, a innovación, estamos deixando un país sin futuro. Por lo tanto, eu creo que eso hai que paralo. É unha realidade que é tremenda, pero hai que parala desde Galicia, invertindo no noso futuro. Quen nos vai a sacar a nós deste problema son os nosos xóvenes. Bueno, a polémica da semana, non sei se é algo máis que polémica, probablemente, seguramente sí, seguro que sí, esa manifestación do pasado martes en Cataluña, unha expresión de soberanismo apabullante, con millón e medio de cataláns na rúa pedindo a independencia. Feijóo decía onte ou antonte que España, que Galicia e que Cataluña levan formando parte de España dende hai 500 anos. Eu non sei como valora vostede o que está pasando con Cataluña e o que pode pasar co País Vasco tamén. Bueno, eu empezo por Galicia. O que me preocupa é que o presidente de Galicia faga declaracións dicindo que isto das autonomías vai moi mal. Declaracións a razón de fai 3 días. Me preocupa que o presidente dunha nacionalidade histórica sexa aí o primeiro que dice que Galicia non ten que defenderse a sí mesma e que isto das autonomías hai que revisalo. Se llamando desde aquí un mensaxe a Feijóo antes de nada, antes de falar de Cataluña. Galicia, como nacionalidade histórica, non vai a dar nunca un paso atrás no seu autogoberno, por moito que se empeñen Esperanza Aguirre, Feijóo e Rajoy. Nós somos un país con identidade propia, nacionalidade histórica, con lingua propia e con cultura propia. Por lo tanto, me parece alta traición de que este presidente non este á cabeza de non dar ningún paso atrás por este país. Segundo, o que está pasando en Cataluña, moi preocupante. Está pasando algo que, primeiro, eso non é un lío nin unha algarabía. É 1,5 millón de homes e mulleres cataláns que están tomando unha decisión preocupante. Segundo, quen está apoiando a Artur Mas en Cataluña é Rajoy. E quen está apoiando a Rajoy en Madrid é Artur Mas. Por lo tanto, eses dous que nos expliquen a todos o que queren. E dende Galicia xa lle mando un mensaxe. Nós, dentro da Constitución, o que se queira. Fora da Constitución non hai ningún experimento. Por lo tanto, hai que saber se o que dice Cataluña é para quedarse ou para marcharse. E hai que saber se o que lle dice o Partido Popular aos catalanes é para quedarse ou para marcharse. Por lo tanto, hai unha realidade dura, difícil, que hai que falala dialogando,
pero os principales actores, Artur Mas e Mariano Rajoy, teñen que falar alto e claro. E por ahora están xogando a debates florales que están confundindo este país. Cree que os diputados teñen que cobrar por selo ou teñen que deixar de cobrar como parece que quere facer Dolores de Cospedal en Castilla-La Mancha? Hombre, eu son diputado, teño 3 fillos, vivo e teño que vivir de algo, non? Podome poder a pedir a porta do Parlamento, non? Pero tampouco vexo. Eu creo que un diputado ten que ser un traballador máis. Para que confíen en nós que temos que ser como calquer traballador, cobrar, cotizar como calquer traballador, non ter ningún tipo de prebendas nin prerrogativas, pero ser traballadores que con dignidade ganamos un diñeiro o mesmo que calquer traballador. Cando se faga eso con transparencia, vas a ver como a xente o ve con normalidade. Se andamos con trucos de cobro por aquí, dietas por... Non, un sueldo como un traballador normal, que cotiza como un traballador normal, que ten os mesmos dereitos de xubilación que un traballador normal, e que diga con tranquilidade, son un traballador, que en este momento estou no Parlamento, porque sei que a unha parte da dereita lle encantaría que só sexan disputados que teñan moitos cartos e non lle faga falta cobrar. Nos decíamos antes, desconfía do alcalde que non cobra, ou desconfía do diputado que non cobra. Eso é unha barbaridade. Hai que ser respetuosos coa política e non logo a mellor maneira que un político sea transparente, que diga que quere ser un traballador. Eu quero ser un traballador e ter os mesmos dereitos que un traballador. Pero cometeronse abusos? Seguramente. De onde ven esa mala imaxen que teñen os políticos? Esa mala imaxen, mira, a dereita, cando lle vai mal a ela, dice todos somos iguales, hai que acabar con la política. Xa hubo que... No, pero digo, falo desas enquisas tamén que demostran que a xente, os políticos está un pouco de uñas. É normal. Hasta fai pouco, ser político era o que traía cousas, o que facía polideportivos, o que facía hospitales, o que construía, pero nun momento de recesión, o político é o que saca cousas, o que lle saca pensións, o que lle saca dereitos sociales, o que lle saca traballo, o que lle saca... Entón, a xente dice, pero que político é este? Por iso que hai que apostar por unha política distinta, unha política para falar dos problemas da xente, non para ser un notificador de malas noticias, que é o que fai Núñez Feijóo e o que está facendo Rajoy. Para notificar malas noticias das calquera. Para pechar hospitales en crisis, pechos calquera. O difícil é abrir os hospitales cando hai crisis. Por lo tanto, non hai que enfadarse cos ciudadanos. Hai que conseguir que volvan a creer na política, que volvan a entender que o día que non haxa políticos, que hai? Que hai un goberno cando non o gobernen os políticos? A mí só se me ocurren dúas cousas, non? Dictaduras ou militares, non. Hai que facer política. Ou incluso dictaduras militares. Ou dictaduras militares. Por lo tanto, eu creo que temos que ser autocríticos, moi autocríticos, pero non ser populistas. Non ir a posturas populistas baratas, porque ao final, eu dicía outro día a un compañeiro, unha persona dicía, ojalá nunca teñas que pedir que volvan os políticos, ojalá nunca che pase eso. Por eso que, moi autocríticos, transparencia e ser traballadores. A xente que non lle gusta a ostentación, os sobresueldos, pecouse, xa que non me quere decir vostede os erros do bipartito, pecouse deso no bipartito? Perdona, deso sí que non. Decir que Emilio era un sultán... Non falo de Emilio, non falo de Emilio, non falo de Emilio, non puse nomes. O noso nomes. presidente era unha persona absolutamente austera, unha persona que era o primeiro en dar exemplo de parco. Aquilo foi unha campaña insidiosa, unha campaña dunha dereita insidiosa que lle conseguiu facer efecto. A política, o que hai que conseguir en detalle, darlle transparencia, publicar todo, e sobre todo o máis importante de publicar, que os ciudadanos sepan que os políticos somos traballadores co mesmo dereito que ten un traballador na Voz de Galicia ou nunha empresa calquera. Cando eso quede claro, vas a ver como a xente dice, bueno, pois é un traballador máis. Se eles ven que a política é prerrogativas, cargos, pero se eu estou pasando moi mal, usted que vive co meu diñeiro, como está pasando isto? Por lo tanto, vámonos a darlle transparencia e a ser sencilla e llanamente traballadores. Bueno, estamos rematando xa, pero hai algo que penso que a xente se plantexa, que poñámonos no 22 de outubro, poñámonos nun goberno do que forma parte Pachi Vázquez, que capacidade van ter para eludir, sortear, driblar decisións que tome o goberno central e que competen e afectan a toda a estructura do Estado, que teñan que ver ca educación, que teñan que ver ca sanidade. Por poñer un exemplo, hai certo problema nestes momentos coa insumisión que moitos concellos anunciaron que van aplicar no caso da paga extra de Nadal que decidiron suprimir. Que capacidade ten un goberno autonómico para deixar de aplicar determinadas cousas? Mira, a capacidade que temos é a lei e a decisión política de repartir a carga.
ti tens que tomar decisións desagradables cando non queres aplicarlle novas fiscalidades. Porque eso de facer máis con menos, que dicía Feijóo, está claro que era un conto, era mentira. Para facer máis, hai que ter máis. E hai que sacarlle ese máis a quen máis ten. Por moito que exprimas un pensionista que cobra... Pero hai cambios legislativos que afectan a todo o Estado, non? Pero os que afectan a todo o Estado e son de obligado cumplimento, aí non podes facer nada. Pero cando bordean a lei, que é o que está facendo o Partido Popular, bordear a lei en educación, bordear a lei no plan eólico, bordear a lei no copago. Para iso está o Tribunal Constitucional, para defender os galegos. Cal é a diferencia? Que antes Feijóo recurría sempre presentando recursos. E desde que goberna Mariano Rajoy xa non hubo ningún máis recurso. Antepuxo os intereses de Génova os intereses de Galicia. Eu lle vou a garantizar aos galegos unha cousa. Con que o goberno de España faga a máis mínima intromisión no modelo legislativo galego para recortar dereitos, lle presentarei o recurso no primeiro momento que me dé conta deso. Por lo tanto, nós somos un goberno galego para defender as galegas e os galegos, non para bailar as aguas ao goberno central, nin para bailar as aguas, nin tan siquiera aos nosos partidos. Nos poñen aquí os galegos para que os defendamos. Por lo tanto, o que é legal, punto. Pero onde haxa márgenes para defendernos legalmente, aí temos que estar desde o primeiro momento. Hai algunha experiencia de goberno, e estou referindo agora aos países con problemas, a Grecia, a Portugal, a Irlanda, a España, a Italia incluso, algunha experiencia de goberno que para vostedes sexa un referente que demostre que as cousas se poden facer de outro xeito? Eu creo que os países que me estás falando non me son referencia. Eu creo que non me son referencia porque hubo unha rendición a unha política que só conduce a paro, recesión e destrucción social. Eu quero mirar por outro punto. Eu quero dicirlle a xente, eu direi, se teño esa responsabilidade, eu vou dicir en esta campaña, que isto está dificilísimo, pero que o podemos conseguir con esforzo, e que temos que facelo desde un primeiro momento repartindo a carga. Ten que pagar máis quen ten máis, non pode pagar máis quen ten menos. Temos que exprimir os que nos meteu neste sistema financiero, que é o sistema financiero. Nesta crisis non nos meten os pensionistas, nin nos mete a educación pública, nin a sanidade pública, nos mete un sistema financiero que é unha toleada, e a xente non entende que lle saquemos os que non teñen para darlle miles de millóns de euros aos bancos que nos meteron neste lío que, por certo, despois con ese diñeiro non queren nin pagarlle os que engañaron. Por lo tanto, ben parece, vamos a plantarnos, vamos a decirlle a esta xente que non, e como, e vamos a conseguir recursos con unha nova fiscalidade xusta. Vos dixen a quen lle hai que cobrar, e o primeiro 100 días hai que aplicar un novo modelo fiscal que lle faga que o que máis ten que colaborar para sacar adiante este proxecto. Fala de nova fiscalidade e hai unha proposta por parte dun dos partidos que concurren ás eleccións que é a constitución dunha banca pública. Non sei se vostedes están por ese camiño. Mire, nós, por desgracia, en Galicia, nin temos banca pública, nin temos banca privada. Temos unha cousa moi rara, que o presidente Feijóo, que se pasou 3 anos presumindo da gran xestión do sistema financiero galego, dese conta que outro día, cando fixe a súa presentación, nin falou das caixas, nin do sistema financiero, se sente avergonzado. Temos un banco de titularidade pública no 93% que está a punto de ser vendido, liquidado ou non sei o que. Pero ten noticias de que vai suceder eso? Por certo, está a punto porque está dicindo de guindos, están dicindo todos que os bancos que non teñen viabilidade... Bueno, desde aquí están dicindo outra cousa, quero dicir, se ten información que nos non temos. En todo caso, primer tema, mensaxe de tranquilidade e garantía para todos os que teñen o diñeiro ali, porque nunca o diñeiro estou máis seguro que cando é dono o Banco de España. Por lo tanto, non é un problema de depósitos, os depósitos están garantizados, pero como sistema financiero galego, a onde vamos? Por que o presidente non fala a hora de que nos vai a pasar? Me vai a convencer a min que de Guindos e Rajoy non lle explicaron a Feijóo o que vai a pasar con ese banco galego? Como é posible que non falemos en campaña deso? Que estamos esperando? Hai oscurantismo. Por lo tanto, eu creo que temos que dicirle a xente claramente o que pasa. E cando estamos ahora en campaña, hai que falar de Pero banco público non, en principio non están de acordo. Hombre, é que banco público é un modelo distinto. Eu diría un banco de titularidade pública que teña a súa sede en Galicia e que defenda o sistema financiero galego. É que sería NCG Banco este banco. Hombre, é que é o que é. É o que temos. Pero dese conta, estamos falando de que lle están pedindo 6.000 millóns de euros máis. Permíteme só unha comparación. Toda Galicia, en toda época democrática, debe 7.300 millóns de euros, deuda pública galega. Estamos falando de que hai que darlle a este banco 9.000 millóns de euros. Cuidado, estamos falando de algo moi gordo.
Estamos falando de que vamos a ter máis deuda de diñeiro público no novo Banco Galego que toda a deuda acumulada pública de todos os galegos en 30 e pico anos. Claro, isto non é un tema de plis-plas, non? Por iso que disto hai que falar. Eu creo que hai que exigirlle ao Partido Popular, hai que exigirlle a todos os partidos que digan claramente cal é o modelo de sistema financiero que temos para este país. Eu estou dicindo o que quero. Un banco de titularidade pública que teña a súa sede en Galicia e que non se venda, nin se lle regale a nadie. Por certo, como Bankia. O que van facer con Bankia. Por que Rajoy e Feijóo non dicen con rotundidade isto que estou dicindo eu? Porque a Bankia si o dixeron. 24.000 millóns de euros, pero non yo van a vender a nadie. Non nos van a vender a nós, que o digan claramente. Porque cando non o dicen, a mí eso non me sona nada ben. Bueno, non quería deixar de comentar un dos asuntos do día, que é ese anteproxecto de momento de reforma do Código Penal, que hoxe presentou o ministro de Xustiza despois do Consello de Ministros. Recupera, eles chamanlle prisión permanente revisable, pero na práctica é unha cadena perpetua. Que consideración lle merece esta decisión? Hombre, eu creo que Gallardón está pasando todas as barreiras que, bueno, despois do que dixo no tema do aborto e todo eso, a mí xa non me sorprende de nada, mira. Eu creo que este modelo desta dereita que cree que todo pode arreglar ca forza, eu creo que están equivocados, non? Estamos retrocedendo nos dereitos democráticos, estamos retrocedendo hacia un modelo absolutamente inviable nunha Europa moderna e eso non se arregla así. É dicir, cambiaron o diálogo, cambiaron os acordos por a imposición, o autoritarismo, e eu creo que ese camiño que cortoplacista non conduce a ningún sitio. En Estados Unidos teñen pena de morte e sigue habendo máis delitos que en ningún sitio. Isto non se arregla desa maneira. Por iso que o único que me produce é pena. Pena ver a un partido desnortado e ver a un Alberto Ruiz Gallardón que tiña engañada a moita xente e que se está caendo a careta esa máscara e dicirlle desde aquí a eles e ao Partido Popular: alto, alto. Vamos a parar esa carreira loucada de ir levando este país hacia elementos totalitarios e vamos a tratar de buscar consensos para seguir escapando do populismo e facer xusticia, pero xusticia que sexa xusticia social, non deixarnos levar por os elementos máis radicales dunha sociedade que pode dar este paso e pode haber outro paso seguinte que non me atrevo nin a nombrar tan siquiera. Pachi Vázquez, moitísimas grazas, boa viaxe, que lle queda un fin de semana completito, creo, non? Moitísimas gracias a vos, moitísimas sorte, boa noite. Imos ir a publicidade, un par de minutillos e volvemos para falar de cousas, entre outras, desa reforma do Código Penal do que falábamos co candidato do PSD á presidencia da Xunta. Volta de publicidade.